Bueno, para que vexades, estamos baixando polas escaleiras. Aí tendes un pouquiño do que acabamos de ver nos vídeos. Sí, un pouquiño. Este encántame. Seguimos por baixo. Bueno, pois que non se podes. Podedes ver o Museo Porsche aquí en Stuttgart, prácticamente non sei, se non vos parades moito, facilmente a visita pode 1 hora e media, 2, máis ou menos. Agora, se vos parades como a min, igual podedes estar 5 horas, 6. Aí tendes, esperade, o rollo de Porsche aí afora, pois se ve, ese, mira, a típica glorieta de Porsche. Sí, estou indo hacia o restaurante. Por qué? Porque teñen varios restaurantes dentro. E máis teñen a tienda de Porsche. Sí, ole que te cagas. Voume meter unha hamburguesa que ides a flipar. Toma regalo de cumpleanos. Autorregalo de cumpleanos. Pero bueno, antes intentaré ir á tienda a ver se podo comprar algo de xeito. Bueno, xa me fixen co folletiño este. E ahora mirad, as vitrinas, casi nada. Para que quen quiera comprar un Porsche Carrera S Panamericana, 299 euros, 300 pavos. Puto coche. O sea, ningún deles baixa dos 300 prácticamente, non sendo este o 900, o Targa 4S, que vale 150 euros, 180. O 718 Spider tal, 200, 300 pavos. Así que vamos para dentro, vou vos enseñar un poquinho de precios que teñen por aquí. A ver o que pasa. Bueno, a típica camiseta de Porsche. 80 euros. Vale, non está mal. Cara de cojones, pero non está nada mal. Sigamos por unha botella para tomar o té. 50 pavos. Casi nada. Unha taza, 30 pavos. Un puzzle, 20 euros. Bueno, nin tan mal. Ahora, o Lego Technic, 169. Así que, como para non ter, mirad en Playmobil, 60 pavos. Nin tan mal. Hai máis cosas por aí, Así que, alucinante.